persoas con alteracións da coagulación, salvo un criterio médico específico, pódese administrar a vacina intramuscular con certa seguridade. Para administrar a vacina deberíase utilizar unha agulla de menor calibre de 23G ou 25G e tendo a precaución de que tras a administración da vacina se presione sobre o lugar polo menos 2 minutos. É importante avisar ao paciente dun posible hematoma tras a administración. As persoas con tratamento crónico que teñan o INR estable e ben controlado, a técnica intramuscular non debería supoñer ningún tipo de risco.